O meu grupo non está de acordo cos orzamentos da Xunta para o ano 2017 porque consideramos antisociais, inxustos, restrictivos, ineficientes, mal formulados, mesmo erróneos por estar construídos sobre hipótesis inconsistentes. Dicíamolo fai uns meses no debate orzamentario e por iso votamos en contra deses orzamentos. E seguímolo dicindo agora con máis razón polo que ten pasado neste tempo. Nós non estamos de acordo co teito de gasto que se fixou, ni co reparto do déficit entre os diferentes niveis do Goberno. Rexeitamos as hipótesis sobre as que foi construído e seguimos dicindo que as estimacións do cadro macroeconómico que están na base do orzamento son erróneas. En Marea denunciou que eran orzamentos que continuaban a senda do asuste, dos recortes, da austeridade e o tempo deunos a razón. Ainda máis, señores e señoras do Partido Popular, estes orzamentos están superados pola realidade e atrevémonos a decir que máis pronto que tarde vai ser a Xunta de Galicia, vai ser o Grupo Parlamentario Popular o que traiga aquí unha proposta para modificar os orzamentos. E ten que ser así porque a evolución das variables fundamentais tanto no ingreso como no gasto obrigan a cambiar o orzamento. Por certo que non son cambios derivados de ninguna circunstancia excepcional. Se non que eran evidentes, xa cando a Xunta trouxo aquí á Cámara o orzamento e o Grupo Popular votou, os aprobou en solitario. Vou citar as tres cuestións máis relevantes que xa foron planteadas polo meu grupo no momento do debate. Primeiro, os orzamentos da Xunta conselaron as retribucións das empregadas e empregados públicos que agora, en canto se aproben os orzamentos xerais do Estado, obrigan a modificar o capítulo 1 dos orzamentos da Xunta de 2017 para trasladar un incremento salarial do 1%. Por certo, un incremento moi por baixo do IPC, polo que as persoas que traballan para o sector público en Galicia van a sufrir a maior perda de poder adquisitivo dende o ano 2010. Que difícil é convencer unha persoa que lle baixan o soldo que xa saímos da crise. En segundo lugar, o Orzamento Xeral do Estado, e este é o meu tema favorito, inclúe unha cuantificación sobre as denominadas entregas a conta do sistema de financiación autonómica, que poñen en ridículo a Xunta de Galicia, tal e como advirtiu en Marea no debate orzamentario. A Xunta elaborou no seu orzamento basándose nunha previsión sobre os ingresos que iba a recibir do modelo de financiamento autonómico. Que cifra puso? 79 millóns de euros que íbamos a recibir máis no ano 2017 que no ano 2016. Nos xa o dixemos, era incongruente estimar un incremento do 1% dos ingresos cando as previsións do Goberno Central eran que o PIB nominal medrara o 4% e, sobre todo, que a recaudación fiscal iba a crecer un 7%. E agora, xa está por escrito. Os presupostos xerais do Estado veñen a confirmar o que decíamos. Os anticipos a conta que van recibir as comunidades autónomas do réxime común van a aumentar no ano 2017 o 6,5% en comparación co ano 2016. Isto é 6 veces máis do que a Consellería de Facenda introduciu no seu orzamento. Expresado en cifras absolutas, onde a Xunta dixo 79 millóns de euros, o orzamento estatal fala do entorno de 350 millóns de euros. Quero ser xusto, aínda que non está co señor conselleiro de Facenda, non se equivocou. Fixo a propósito. Non é que en Marea subese máis que a Consellería, é que esta fórmula de estivar polo baixo os ingresos é un instrumento bastardo para impoñer recortes. Unha vez que se definen os ingresos e unha vez que está o límite de déficit, o teito de gasto, que se deriva desa suma, actúa como unha lei de ferro sobre o gasto público, tanto nos servizos como nas prestacións. En terceiro lugar,
unha das hipótesis básicas na fundamentación do cadro económico evoluciona de forma radicalmente diferente á prevista, a previsión de inflación. O Goberno a Xunta construiu un cadro macroeconómico cunha estimación do IPC do 1,2% para o ano 2017. Nos 5 primeiros meses do 2017, o IPC medio está no 2,9%. Isto é casi 3 veces máis. E isto ten consecuencias moi relevantes tanto nos ingresos como nos gastos. Nos gastos porque con este nivel de prezos o orzamento decrece en termos reais. Unha caída en termos reais que afecta a inmensa maioría das funcións na que se distribue o orzamento. Por exemplo, a sanidade e a educación, que medraban un 2,8% nominal, en termos reais están conseladas ou caendo. E o mesmo lle sucede o investimento en infraestructuras, a dinamización do medio rural, as actuacións medioambientais ou as de I+D+I. O orzamento do ano 2017 xa non se podía cuantificar de expansivo porque medraba por debaixo do PIB nominal. Pero agora, cunha inflación que multiplica por 2,5 a previsión, pasa a ser un orzamento claramente contractivo. Un simple dato demostra. O PIB nominal, que é a suma do PIB real máis a variación dos precios, está crecendo agora mesmo na contorna do 6%. E, sin embargo, o gasto non financiero medra o 2,7%. Se un compara ambas as dúas variables, medrar o 2,7% frente a unha variación do PIB nominal do 6%, queda evidente ese carácter contractivo. No caso dos ingresos, a situación sería a inversa, porque un incremento nominal superior ao estimado tradúcese na mellora das bases impoñibles das diferentes figuras tributarias e, polo tanto, a recaudación será maior que a prevista. Isto é un imposto na sombra que grava especialmente as persoas asalariadas e os pensionistas. Recordaba eu, cando estaba preparando esta intervención, cando non sei se todo o mundo coñece ese concepto, se falaba de deflactar as tarifas do IRPF. Aqueles tempos onde se consideraba que a inflación era un imposto na sombra e que se non se actualizaban as tarifas do IRPF e os cambios dos precios, pois había un incremento na sombra agochado da fiscalidade que pagan, sobre todo, os que pagan impostos neste país, que somos os asalariados e os pensionistas. Ben, por iso, se non hai unha rectificación nos gastos, o resultado será profundizar nas políticas de recorte, destinando os maiores ingresos nominais a reducir o déficit ao tempo que se empeora a dotación de recursos que financian os servizos públicos. En síntese, o que levamos do 2017 ven a confirmar o que decíamos cando o Grupo Popular aprobou en solitario o orzamento. É un orzamento restrictivo porque medra moi por baixo do PIB nominal. Está técnicamente mal fundamentado porque as hipótesis sobre as que foi construído a inflación ou os anticipos á conta estaban profundamente equivocadas. É injusto porque fai recaer a carga impositiva sobre asalariados e pensionistas. É austericida porque continúa a senda dos recortes, xa que o gasto medra por baixo da inflación en sanidade, en educación, nos salarios dos empregados e das empregadas públicas. Termino. É un orzamento superado pola realidade, que precisaría, compañeiros do Partido Socialista, dunha enmenda á totalidade, porque é difícil enmendar parcialmente este orzamento. Nese sentido, a emenda parecenos parcial, pero imos a apoiar porque o non, yo deixamos ao partido o non. Moitas grazas. Gracias, señor Lago. Grupo Parlamentario Popular, señor Puig.